con este acto queremos evidenciar dúas cousas. En primeiro lugar, o feito de que desde o Bloque Nacionalista Galego desenvolvemos o noso traballo electoral en base ao esforzo dos militantes e simpatizantes desta organización, demostrándolle unha vez máis aqueles que dubidan da nosa capacidade de esforzo que a realidade é outra ben distinta. E o segundo que queremos evidenciar é que fronte ao gran hermano televisivo no que se pretende escoller un presidente dun Estado nun plató de televisión, o Bloque Nacionalista Galego que está a ofrecer aos veciños e veciñas, neste caso a cidade de Ferrol, é a presenza na rúa, o contacto directo onde nos poden tocar, onde nos poden preguntar e onde poden ver a oferta e as propostas electorais que desde o Bloque Nacionalista Galego estamos a fazer a unha cidade e a un país que sin a presenza a unha organización como esta non ten voz, nin terá ninguén que poida defender os seus intereses no Congreso dos Deputados na próxima legislatura.